Algún turniño máis por aí? Moi boas. Se me notades a cara rara é porque estou cansado e tiño sono da carreira de onte en Ribeira. Pero aquí estamos noutra nova proba. Desta vez toca participar na segunda edición da carreira e andaina solidaria de Leo, cun percorrido de 5 km, onde nos imos atopar asfalto e terra, aínda que é a primeira vez, xa me estuveron informando, pero non contaba con eses tramos de terra, así que a ver que tal sai. As zapatillas son de asfalto, a ver se non caigo. O obxectivo, nada, disfrutar e correrei por sensacións, ainda estou bastante canso de onte, así que non sei que vai sair, pero ao final sempre acabamos apretando. Ainda queda moito tempo, pensei que a carreira era ás 10 e ás 11, así que teño tempo suficiente para pasear por Mosteiro. E nada, cando chegue a hora iremos xa a cambiar e a cantar un pouquiño. Quero ver eses ánimos, quero ver eses aplausos do público, dos participantes. Esta é a segunda edición da andaina e carreira solidaria de Leo. E que bonito, non pode ser máis emotivo toda esta participación, todo este apoio solidario que nesta edición 2024 irá parar a Asociación Arforden, a Bicos de Papel, sempre a estas asociacións que traballan, que investigan por esas enfermidades raras. E vaya participación, qué bonito, qué espectacular. Y lembramos esos semáforos que vais a topar polo percorrido. Mirar ahora, en verde vamos ben, en amarelo vamos sustos, en vermello hai que darle un poquinho de zapatilla. En agradecemento aos seus pais, a Toño, a Ana, por darlle a volta a todo o que aconteceu e facer que Leo nos brindara este legado. 3, 2, 1... Esa é esta segunda edición. Pois ata aquí o que foi a carreira solidaria de Leo, con vitoria para Pablo Otero en 16 minutos e 9 segundos e Ararat Pazos en 21 minutos e 3 segundos. En canto ao meu resultado, acabei sétimo e segundo da categoría, con un tempo de 17 minutos e 35 segundos, a un ritmo de 3,31 km. En canto aos obxectivos, pois foron cumpridos, xa que non contaba para nada con acabar tan adiante, sobre todo porque estaba canso do día anterior da carreira de Ribeira,
pero en carreira sentínme moi ben, con moi boas sensacións e outro podio que consigo. Por aquí teño o trofeo, que está realizado con tapóns reciclados. O percorrido de asfalto ten 2 tramos de terra que parece un cross na primeira volta, que se fai máis divertido, e tamén algunha subida interesante. Na segunda volta repetimos os primeiros 500 metros e despois longa reta de asfalto para un xiro de 180 grados e volver pola mesma reta ata a última sorpresa que nos deparaba este circuito, xa que para chegar á meta vaise todo o tempo subindo. A distancia polo reloxo foi de 5 km. O prezo por participar foi de 12 euros, que se destinaba íntegramente para Arfordent e bicos de papel e que ademais tiñas a opción de colaborar a través do dorsal cero. Os puntos positivos, pois boa información da carreira, 100% solidaria, opción de carreira ou andaina, varios puntos habilitados para poder aparcar, recollida de dorsais o día previo ou o mesmo día, servizo de guardarroupas, avitullamento final completo, servizo de masaxe, duchas a 400 metros da meta, sorteo entre os participantes, festa final con churrasco, polvo, callos, food trucks e animación musical dende a saída de andaina ata a última hora da tarde, e de agasallo daban esta camiseta. Os puntos a mellorar, pois para min estivo todo perfecto, non notei nada en falta, aínda que sí que é verdade que a hora de ir comer formouse bastante cola tanto para mercar os tickets como para ir recoller a comida. Pero creo que é algo normal debido á gran cantidade de participación que había. Recorda que podes seguirme nas redes, na descripción tedes toda a info, e xa sabes, suscríbete, comenta que che pareceu a proba e vémonos nas carreiras.